Ola, que tal? Isto vai vos a sonar ao de sempre, pero... Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Hoxe vou vos a aprender a plantar zanorias. Non é que sexa unha cousa que sea moi difícil de cultivar, pero sí que tende a fracasar, porque hai que ter en conta nada, un par de cousas. E hoxe vou vos a aprender como facelo ben. As zanorias é un tipo de cultivo que podemos sembrar durante todo o ano, pero non todos os tipos de zanoria. E iso, a mellor, é unha das causas polas cales pode fracasar a vosa colleita de zanorias, porque ao mellor tendes un sobre de sementes aí e non vos fijades por detrás no calendario que teñen para a siembra. É moi importante que non é que teñades que saber nada de zanorias, nin de clases de zanorias. Para iso está a información dos sobres. Nos sobres todos, bueno, penso que en todos, non ten por que non poñelo en todos, hai un calendario donde vos di que meses se pode sembrar. Si a que tendes non é para sembrar no mes no que queredes sembrar, non a sembredes. Normalmente as zanorias pódense sementar durante todo otoño, inverno e primavera. O que non é aconsellable é, por exemplo, sementalas no verán, porque é unha planta que cando está nascendo ten a raíz moi débil e como aérea, porque nace como cara arriba, non se poden enterrar moito, senón non ten forza para brotar para arriba. Entón, como lle queda así, como un pouco aérea, non lle pode dar moito sol porque atasca e non chega nin a enraizar ben. Ese é outro motivo de fracaso da colleita de zanorias. Pero tampouco lle pode dar moito frío cando están nascendo, porque polo mismo motivo, porque teñen a raixiña como moi delicada e moi como tirando cara arriba, cara aérea. Despois explico-vos cando bote as sementes o porqué, que ese pode ser outro motivo de fracaso, que lle veñan as heladas ou unha chuvia fuerte que só durou a mellor 5 minutos e chafouche as zanorias. Así que iso tamén o hai que ter en conta. E despois incluso podes mezclar varios tipos de zanorias, porque unhas van a ter un crecimento un pouco máis lento e outras un pouco máis rápido. E así no mismo tallo poderás ter zanorias para coller durante máis tempo. Direivos que eu teño zanorias prácticamente todo o ano na horta, pero porque tamén as semento bastante a menudo. Cada 2 meses ou así semento zanorias. Pero tampouco, unha vez que están como para apañar, eu non as recollo. O sea, recollo as que me fan falta para comer ese día. Pero non me gusta arrancalas para poñelas na nevera, porque perden moitísimo sabor. E rúchanse. Perden tamén esa cristalidade, ese crunch, ese crujiente cheiño de agua que teñen que ter as zanorias. E iso consérvano moi ben na terra. Aínda que xa estean para apañar, ti podes ir colleitando as que che fagan falta. Para min é preferible que pasen máis tempo na terra do axeitado, digamos, do que mandan os cánones, que tela na nevera e que se me ruche, porque senón non me gusta tanto. Así que xa sabes, é mellor irlas collendo a pouquiño a pouco da terra e ter un sitiño sempre para elas, porque o sitio das zanorias é un sitio especial. Non vale o mismo sitio onde plantas repolos e lechugas. Hai que ter algo en conta. Isto é o seguinte paso. Isto é polo que tamén fracasa moita xente na súa colleita de zanorias. Así que vamos a poñernos mans á obra, que o seguinte paso é o de traballar un pouquiño máis duro. Aquí teño o meu talliño de zanorias que están aínda nascendo. Como vedes, teño que ter esta rede porque os gatos veñenme a rabuñar aí. Entón, se veñen, xa che estropean toda a colleita de zanorias. Entón, teñoas aquí e xa van a la mar de bonitas. Eu vounas a plantar aquí, en este sitio. Aquí. E como xa sei que me ides a preguntar despois, que é iso que tes aquí, esas canas e tal? Pois o mismo, polos meus gatiños, por eco e por rano, que se veñen aquí queren estar a rabuñar por todos os lados, e como plantín un repoliños aquí, poñolle así estas canas espichadas e así protejos, que si non desenterramos. O primeiro que hai que ter en conta é que a nosa terra vai a ter cachos de pedra,
vai a ter pedriñas así. Estas aínda nin tan mal, pero hai terrenos que teñen pedras máis grandes aínda que esta. E o primeiro que temos que facer é librar a terra onde vamos a plantar as sanorias, temos que librar de todas as pedriñas cantas teña. De todas. É moi importante, porque unha sanoria, cando está nascendo, ten unha raíz super débil. Vou vos enseñar. Vou vos enseñar. Vou vos enseñar. Vou vos enseñar. Fun arrancar unha sanoria ao tallo, mirade. Esta sanoria, mirade a raíz, vedela como é. Pois esa raíz é a sanoria. Que pasa se esa raíz, cando está así, medrando, se encontra con esta pedra no camiño? Esa raíz vai a facer isto. Vais a doblar e vai a seguir medrando e enjordando, porque necesita a planta, porque a planta realmente é o de arriba. Nos comemos a raíz, pero a planta é o de arriba. Entón a planta, canto máis medre o de arriba, máis vai a ir enjordando a raíz. E se esa raíziña xa se doblou así en riba dunha pedra, porque era o sitio onde tiña para nacer, esta sanoria vai a ser así de retorcida. Vos vedela que parece un Garfio do Capitán Garfio? Pois isto vai a facer esta minúscula pedra. Por iso é tan importante que o talliño onde vayamos a plantar as sanorias ten que estar libre de pedras. Vou vos a dar agora un truco para facelo super ben. Outra cousa. As sanorias non se trasplantan, non vale puñelas en un sitio e despois trasplantalas, porque a raíz vai a sufrir, porque en canto a arranquemos, a nós parecenos que non, pero sempre vai a romper por algún cachiño. Entón, tan pronto como rompe, a planta o que necesita é ter unha raíz fuerte. Que vai a facer? Vai a ramificar a raíz e vanche salir en colleitas, en curruscadas, o sea, como con varias puntas. Iso é o que queremos evitar. Queremos que as sanorias sean o máis bonitas posible, non? Por iso, as sanorias non se trasplantan. Creo que me vai empezar a chover outra vez. Leva todo o día chovendo. Vamos alá. Outra cousa pola que fracasa moitas veces a colleita das sanorias é porque a xente abona con esterco, con merda de vaca ou de jaliña ou de conexo que lle dixeron que é moi bo. O estércol nunca é bo para ningunha cousa, a non ser que tarde moitísimo en crecer, como 4 ou 5 meses e lle dea tempo ao esterco a descompoñerse no sitio onde o botedes. Pero, por norma general e para calquera tipo de cultivo, o esterco ten que estar madurado, o sea, ten que ser unha cousa que xa non se parece ao que era cando o collemos. Non se pode parecer a caca, ten que estar descomposto. Os bichos descomponedores e os microorganismos que viven na terra teñen que descompoñer a materia antes de botarlle a unha planta para abonar. Eso sí que é super importante. Por eso, mira, as sanorias, que necesitan bastantes nutrientes, sobre todo calcio, nitrógeno, fósforo, potasio, vaille moi ben, por exemplo, o humus de lombriz, o humus de miñoca. Ese sí que xa está totalmente descomposto. E tamén lle podemos aportar ceniza e borra de café, porque xa lle vai a aportar os nutrientes que necesita. Isto se non tes humus de lombriz, claro. O mellor que podemos facer é, o sea, non, temos varias opcións. Podemos peneirar a terra que xa temos nós no sitio onde queremos plantar as sanorias, peneirar, tamisar, como se di. Eu vou vos enseñar un invento así meu, que comprei un capacho destes que son así máis baixiños, cortinlle o cu e puxenlle desta malla que é de aceiro, que é como malla de jaliñeiros, pero ca malla moito máis pequeniña, moito máis pequeniña. Bueno, nada, con uns furadiños e cosiña con fíos está. Este é como un tamiz, como unha peneira. Cando planto as sanorias, oye, ando o gato atrás dos filiños. Cando vou a plantar sanorias, peneirolle a terra. Esa é unha cousa que podemos facer, porque así a nosa terra xa terá tamén os nutrientes que llevamos aportando de xeito natural para plantar outras cousas. Pero outra opción é comprar un sustrato que xa sexa para plantar sanorias, por exemplo. Sanorias non, o sea, para plantar cousas en general, porque hai sustratos que
son máis ben solo para sementeiros, para botar sementes, porque teñen menos nutrientes. As sementes cando están a nacer tampouco non é que lle faga falta moito, pero se é un sustrato que é xa para a vida da planta, esa é unha boa opción tamén. E a seguinte opción, que a que vou facer eu, é mesturar un pouquiño da miña terra con un sustrato que comprín, porque a terra que teño está bastante compactada. Como non teño agora area, que lle suelo botar area de canteira para que sea unha terra holgada, vou a ir mezclando o sustrato que comprín. Así que tendes varias opcións. Se a vosa terra fora moi pechada, moi dura, e se suele compactar con facilidade, recorda que a zanahoria ten que ter libertad para nacerlle a raíz, o sea, ten que ser unha terra moi esponxadiña. E para iso tens que conseguir que a túa terra, unha que non teña pedras e outra que sexa moi lixeira, e podeslle mezclar sempre area de canteira, por exemplo. O primeiro que vou facer vai a ser peneirar o meu cachiño que escollín para plantar. Para iso teño a miña peneira e vou quitando terra, boto na peneira e en un cacharro á parte, porque este cachiño teño que vacialo, vou botando a miña terra e peneiro así. Sabedes que hai aquí algunhas pedriñas. E así, deste xeito, quitamos todos os tropiezos que poidamos ter na nosa terra. E canto cacho temos que vaciar para despois rellenar ca terra xa boa? Do largo e do ancho o que queirades, o que vos queirades plantar de zanorias. Pero o que temos que ter en conta é a altura. A zanahoria non se pode plantar en un sitio sin haber peneirado a terra e sin habela aireado. Por exemplo, imaginadevos que ides a ter unhas zanorias grandísimas, de 25-30 centímetros polo menos, así. Bueno, pois, hai que facer polo menos esa cama para que a teñan as zanorias holgada, libre de pedras e libre de calquera tropiezo no que poidan estar. Co cal, ten que ser polo menos de alto de 30 centímetros ou de máis. Vámonos a imaginar que vamos a ter unhas zanorias enormes e que son de 40. Pois de 40 centímetros é a altura que temos que facer a nosa cova para limpar a terra. E outra cousa, a zanahoria é un cultivo que pode estar ben na terra 7 meses ou así, 7 ou 8 meses. Entón, en donde as poñades, que non sexa o sitio no que queirades despois no verán poñer pimentos ou tomates. Mirade ben onde as poñedes. Podedes facer como cachiños pequeniños e na parte de diante, porque se despois detrás lledes a poñer pimentos, que non lle dea a sombra, porque tamén queren sol. Mirade un exemplo do que estou quitando eu da miña terra. Pois unha castaña había aquí que estas tardan moitísimos anos en acabar de pudrir. Pero, bueno, as zanorias faille daño. Conchas, algunha concha tamén hai, cachiños de pau, de pedra, ou mismo a ceniza que non quedou, quedou carbón en vez de ceniza, da leña. Pero todo isto non lle fai mal a outro tipo de cultivos, o sea, para repolos e a lechugas non lle fai daño ningún. Entón, o que sacamos de colar, botámoslo a outro bancal. Unha vez que o noso furado ten unha altura que consideramos que é suficiente para as nosas zanorias, empezamos a enchelo ca terra que está peneirada. E imos mesturando tamén o sustrato que vos digo que merquei para que estea tamén máis blandiño, vai a axudar a que estea máis esponjoso aínda e que aguante máis tempo, o sea, que drene mellor.
ás veces no sustrato veñen así como bolas compactadas. Mirade se se desfán, desfasedias, e se non se desfán, quitádellas. Normalmente teñense que desfacer, supónse, pero se son así moi duros, como este cachiño, por exemplo, tamén o podedes quitar. Non lle deixedes agora os bolos, despois de estar peneirando toda a tarde a terra, desfacedello ben. Cando nos queden como 10 centímetros ou así para rellenar, chega o momento de botarlle o abono. A zanahoria vai a necesitar magnesio, calcio, fósforo, potasio e nitrógeno tamén, pero se tendes humus de miñoca é o ideal. E se non o tendes, podedes ir facendo como unha mesturiña de capas, podedes botar un pouco de cascas de ovos que estean secas e moídas, que xa sean polvo. En outros vídeos xa vos explico como se fai. Tamén tona de plátano que tamén está desecada e triturada, que tamén vos explico en algúns vídeos meus como se fai isto. E non puñades nunca así a barlovento, porque vos lo trai toda a cara. Tamén lle podedes botar borra de café, sobre todo ceniza. A ceniza que non sei onde teño o caldeiro. Ai, aquí. Non marchara para ningún lado. A ceniza ten que ser de madeira que non estuvese tratada. Non pode levar nin madeiras con barnices, non podedes queimar madeiras que teñan pinturas ou que teñan algún tipo de protector da madeira para que non pudra, porque todo eso vai a pasar á ceniza vai a pasar aos cultivos e despois dos cultivos vádelo a comer. O sea, que se lle aportades ceniza que sea sana, ceniza únicamente de madeira, sin tratar. E a ceniza pois vai a aportar xa esa ración de magnesio, calcio, fósforo e potasio. Mima moito se me len coa traba hoxe. Magnesio, calcio, potasio e fósforo. E podemos botar incluso 3 veces ou 4 durante o cultivo, mentras está crecendo. Pois unha vez ao mes, por exemplo. Vamos a botar agora, e despois dentro dun mes e dentro de outro mes outra vez, porque tamén lle vai a axudar se lle vai a atacar algún hongo. En canto lle pese a ver o soliño, que empezan a crecer as plantiñas, tamén lle vai a axudar. Entón, escollades o que escollades para abonar de todo isto que vos dixen, vámoslo a facer na capa de arriba, nos últimos 10 centímetros. Por que? Porque as plantas van a tardar bastante en nacer. A zanahoria non é unha cousa que plantes hoxe pasado mañán que xa a ves crecer. Eso non vai a pasar. A zanahoria pode tardar incluso un mes en empezar a aparecer as plantas. Sempre vai a depender do caloriño que lle faja, porque necesita como mínimo, non sei, pero mínimo 9 ou 10 grados de temperatura para poder salir ben. Se non fai como unha especie de hibernación e espera a que faja máis calor, pero pode botar a plantiña así 2 ou 3 meses. E se lle coincide ben, pois vai xa medrar ben, non pasa nada. O que pasa é que non hai que ter presa. Andan as galiñas nas lechugas. Dios mío. Diz que están boas as lechugas. E subime a comer as lechugas, vounas a aprender. O que estaba dicindo, neses últimos 10 centímetros que nos quedan para rellenar a nosa cova, vamos a facelo mezclando sustrato, a nosa propia terra, e humus ou calquer outro tipo de fertilizante que lle queiramos botar. Os fertilizantes e abonos que lle vayamos a botar teñen que estar na parte de arriba, porque despois a agua xa vai a facer que ao ir drenando para baixo xa teña abaixo fertilizante de abondo para que a planta teña durante toda a súa vida. Botarlo agora na parte de abaixo non vale de nada, así que nos últimos 10 centímetros de sobra. O humus de miñoca é bastante fuerte. Eu teño aquí como, non sei, 1 kilo de humus do meu para lle botar a 1 metro de largo por 50 de ancho, máis ou menos, chegalle de sobra. Como é tan pejañento, porque o humus é así como pejañento, vou a mesturar mellor con un pouquinho de sustrato para poderlo xiscar mellor.
pouquiño de semisa. Recomendo vos que a última capa donde xa vamos a poñer as sementes a germinar sexa de sustrato comprado. Por que? Porque as zanorias pode ser que tarden ao millor un mes en empezar a nacer, se non lle son moi favorables ás temperaturas. Entón van a empezar a nacer, se usamos a nosa terra, van a empezar a nacer outras erviñas. E se non estás acostumbrada a ver a zanoria e a reconocela desde que é moi chiquitina, non vas a saber diferenciar a zanoria do resto das ervas e plantas que poden nacer da nosa propia terra. Entón, se lle botas na parte de arriba solo sustrato da compra, sabes que aí non vai a germinar nada máis que o que ti vas a plantar. Entón, cando empeces a ver plantiñas pequeniñas, xa vas a saber seguro 100% que é o que ti plantastes, zanorias. Agora que xa temos preparada a camiña, só falta poñelas aí. Tes varias opcións. Podes facer como uns rejiños e poñela como en líneas, botala así, en líneas. Podes facer furadiños, bueno, tiñen que ser de 1 centímetro todo máis, facer furadiños e botar en cada furadiño 2 ou 3 sementes. Podes optar por facer o que fago eu, que é botalas así a granel. Hai quen as mezcla con serrín ou con area para que non lle vayan todas xuntas. Eu penso que o mellor, a min o que mellor me funciona desde logo é que a man estea completamente seca, que non estea nin sudada nin nada, completamente seca, para que as sementes resbalen ben e que a vayas botando ti así, porque ao caer na terra negra vas a ver ben onde están caendo. Entón, para min é a mellor maneira. Pero, bueno, eso de botalas á terra agora tamén é un justo así, como de cada can o seu. Agora estas sementes vámolas a cubrir con unha finísima capa, todo máis de 1 centímetro, de un pouquiño así de sustrato. E agora rejámolas un pouquiño, pero con cuidado. Se podemos escoller que non sea un chorro así de fuerte e que sea como unha chuviña así suave, mellor, porque o que non queremos é facer agora surcos na terra por culpa da potencia da agua, así que moi ligeriñamente así. Se estivésemos nunha época do ano na que faltase humedade e chuvia, agora eu estou aquí en enero, non fai falta que arregue nunca máis hasta que empece a quentar o sol, ao mellor en un par de meses ou así, porque aquí chove todos os días e vai a facer humedade ambiental bastante pola noite, como para humedecer bastante as plantas para que sigan nascendo. Pero se as plantarades, por exemplo, no verán non é recomendable plantalas, pero se as plantades no otoño é seco ou na primavera e quenta o sol e non chove, hai nas que regar a miúdo. Ao mellor cada 2 ou 3 días darlle así un pouquichiño máis de agua. E xa como último consello, se as plantades no inverno, non podemos escapar a que un día de repente en 5 minutos caia unha tromba de agua e nos rompa todas as plantiñas porque son moi delicadas. Entón, aconsello vos que se é aínda época de chuvia ou de algún granizo que sempre pode caer, que as protejades, que as tapedes con un plástico ou, como fago eu, que vos vou dar un truco genial. Non sei se reconocedes o que é isto. É unha mampara de baño, destas de plástico, que estaba tirada na basura. Isto é genial, porque nin o movo vento, con unha pedriña que lle poñas en un lado xa se aguanta, e a parte é transparente e dalle igualmente a luz. Así que eu isto uso para
cando planto así unhas plantiñas como estas que son delicadas, ou cando fago un sementeiro. Cando fago os sementeiros, que os farei tamén esta semana ou pa outra, tamén lle poño estas mamparas. Aparte de que é super cómodo, se queres levantar para regar, solo é quitar isto e listo. Xa estaría. Isto é un quita e pon. E unha última cousa a ter en conta cando plantedes as sanorias é o estado da luna. Eso sí que é importante, porque podedes plantalas en calquera mes, pero tendes que ter en conta que a luna non estea de forza. A mellor época para plantar as sanorias, para sementar as sanorias, sempre é despois da luna chea. Aos 2 días de que sea a luna chea, se empeza a luna a ir a menos, empeza a perder forza, empeza a estar en cuarto menguante. Entón, a partir da luna chea, podetela plantar esa semana ou neses 15 días. Porque, a ver, pode vos afectar e máis pode non afectar, depende do estado de crecemento que teña a planta. A sanoria pode tardar en aparecer de que a sementades 2 semanas ou tamén pode tardar en empezar a nacer casi un mes, porque necesita unha temperatura de polo menos 9 ou 10 grados para empezar a crecer. Entón, ao mellor pode botar un mes na terra sin que sala para fora, pero se tes a suerte de que a plantas e lle vai ben en eses primeiros 15 días, a planta vai a empezar a salir e vai a ter xa como uns 2 centímetros. Si colle esa temporada que está crecendo, si colle ca luna de forza, ca luna crecente ou ca luna chea, a planta vai a estirar demasiado, vai a tirar moito para arriba e non vai a ter tempo, digamos, a facer unha boa raíz. E nós o que queremos da sanoria é a raíz. Entón, a luna sí que lle afecta. E incluso pode chegar a medrar tanto e tan rápido que despois o que vai a facer é grelo, vai a botar xa as sementes no primeiro ano, e iso que é bianual. O primeiro ano bota a raíz e o segundo ano, en teoría, tería que botar as sementes. Pero se colle no seu primer crecimento, colle a luna con forza, cando está en cuarto crecimiento ou luna chea, posiblemente esas sanorias vayan a grelar. E que pasa se grela unha sanoria? Que a raíz non vale, o sea, a sanoria que queremos comer non vale, porque vai a criar como un nabo dentro, como un cañoto, como algo duro no medio, que non vai a ser agradable, nin vai a saber ben, nin vai a saber a sanoria, nin vai a ter a juiña. Entón, pois, vamos a intentar ter en conta o estado da luna cando as plantemos. E xa non teño nada máis que vos contar sobre as sanorias. Cando empecen a crecer e a salir para arriba, vou volas a enseñar. E despois, cando teñamos sanorias, alá dentro de 3 ou 4 meses ou 5, depende de como lle veña o tempo, pois xa vos direi como as vamos a comer. E nada máis. Coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.